Luisa Villalta é unha figura chave na literatura galega e é a homenaxeada do Día das Letras Galegas 2024. Luisa naceu na Coruña en 1957. Dende cativa mostrou un gran interese pola literatura e a música. Estudou na Universidade de Santiago de Compostela, onde se graduou en literatura galega e realizou investigacións no ámbito da música e da poesía. Cunha pluma talentosa, escribiu poesía, narrativa, teatro e ensaios, deixando un legado literario rico e diverso. A súa obra abordou temas profundos e universais, dende o amor ata a guerra, capturando a esencia da vida e a sociedade galega. Algunhas das súas obras máis destacadas son Música reservada, Silencio, ensaiamos e Ruído. Ademais do seu traballo como escritora, Villalta foi unha promotora cultural, participando en eventos e colaborando con outros artistas. A súa influencia estendeuse máis aló da literatura. O seu legado continúa inspirando as novas xeracións de escritores e amantes da literatura galega. Grazas, Luisa Villalta, pola túa contribución á cultura galega.